Unha viaxe ao Nadal amosa figuras decorativas elaboradas de xeito artesanal en Polonia, República Checa, Alemaña e Austria. Son todas sopladas a man, pintadas a man e diseñadas, na maioría dos casos, por empresas moi pequeniñas que ao mellor só son 2 personas, 3 personas que traballan todo o ano para facer estas figuras. Todas as figuras que aparecen, excepto 3, é a primeira vez que as presentamos. A mostra propón unha viaxe arredor da diversidade da celebración das festas de Nadal en Europa. O que intentamos foi que cada unha das vitrinas representase unha estampa das típicas que todos temos na cabeza con Nadal. Recoller o árbol, facer ese montaxe, as panxoliñas, que ademais tenen unha presencia especial na Diputación porque sempre veñen nenos a cantalas. E ademais este ano cúmplense 200 anos de Noite de Paz. Aquí, claro, non ten demasiada repercusión, pero é unha panxoliña que todos coñecemos, e xusto este é o ano no que se cumple ese aniversario. A exposición, que se pode visitar ata o 7 de xaneiro, complétase cun catálogo no que as distintas pezas aparecen retratadas en lugares destacados da provincia, como o Castelo de Soutomaior, a Praia de Melide, as Torres do Oeste ou a Illa de San Simón. Quixemos, ademais, que fixeran un percorrido pola nosa provincia. Figuras con historia, situadas en paisaxes con historia. Somos historia. Estas figuras son historia e as nosas paisaxes son as nosas historias. Pechas así a campaña Somos Historias, impulsada pola Deputación con motivo do Ano Europeo do Patrimonio. Este ano nós fixemos a nosa promoción turística baixo o epígrafe de Somos Historias. E estas figuras contan historias. E máis, tal e como está montada a exposición, cada figura conta a súa historia, pero o conxunto de cada vitrina conta unha historia. E, polo tanto, é unha fermosísima exposición. As pezas que configuran unha viaxe ao Nadal pertencen á colección particular Vico, que conta con preto de 1000 adobios que dende fai un lustro se veñen expoñendo por estas datas en diferentes museos da nosa xeografía.